A Deputación de Ourense atenderá ao 100% das solicitudes presentadas para acceder á nova liña de axudas de adaptación funcional de vivendas de persoas maiores de 65 anos. Son un total de 55 subvencións concedidas en 35 concellos da provincia por un importe próximo a 100.000 euros, cantidade total prevista para estas achegas. A maior parte das solicitudes foron presentadas desde os servizos sociais municipais, os que se lles presentou o programa nunha xornada técnica desenvolvida no Pazo de Guizamonde no pasado mes de maio. No Boletín Oficial da Provincia do pasado 2 de xuño publicábanse as bases reguladoras da primeira convocatoria oficial deste programa, unha iniciativa xestionada desde a área de benestar da Deputación de Ourense. O proxecto da convocatoria foi a adecuación funcional de vivendas, sempre que fose habitual, podendo levar a cabo dous tipos de actuacións. Por unha banda, o alugueiro de elementos de axuda técnicos, como por exemplo camas articuladas, cadeiras de rodas para vivenda, guindastres ou salvaescaleiras, entre outros. E a segunda opción subvencionable eran aquelas actuacións de adaptación ou reforma da vivenda que faciliten e melloren a calidade de vida. Como requisitos, as persoas solicitantes teñen que ser maiores de 65 anos ou cumprilos neste ano 2025, estar empadroados nalgún concello de menos de 20.000 habitantes da provincia de Ourense e o nivel de renda non pode ser superior a 3 veces o IPREM.